durante os dous últimos anos, asistimos ao derrubamento das estruturas que sustentaban a nosa industria naval. Perdemos o arrendamento fiscal ou tax lease que permitía equilibrar a nosa capacidade de construir coas ofertas de outros países con estruturas semellantes. Unha situación que se prolonga mes tras mes sen ninguna saída á vista. Bueno, estamos aquí participando nunha manifestación comarcal en Vigo en defensa do sector naval. Sabemos que o sector naval é un sector estratégico na economía galega e na comarca de Vigo de forma especial. E entón aquí compre exixirlle ao goberno español que dunha vez por todas realmente se poña ao frente deste conflito e ofrezca solucións. Non sirve seguir mirando para Europa, culpabilizar a Europa de todo, mentras que ten competencias, que neste caso é o goberno español, pois non se ofrece ese tipo de salidas ao que é o sector naval. Bueno, pois unha vez máis demostrouse que a cidadanía de Vigo e o povo galego está moi a favor do tema do sector naval, e bueno, por culpa do Partido Popular, de incompetencia da Xunta de Galicia, que está pasando absolutamente de todo, como ahora no goberno do Estado, encabezado polo señor Rajoy, pois que non dan tido solucións para o sector naval. Non? É dicir, o único que están facendo é nin tax lease, nin carga de traballo, ni financiación por o propio sector. Non sabemos xa as conversas que hai en este momento entre a Unión Europea e o propio goberno. É dicir, que unos dicen que mandaron, outros dicen que non se mandou absolutamente nada, pero o que sí é real en este momento é que temos prácticamente a totalidade dos asteleiros e do sector naval en paro. Neste momento, tendo en conta pois a situación grave de crise que hai neste momento na comarca de Vigo, con índices de paro por riba do 23-24%, ose ter un sector naval que podría estar traballando pois da maneira que se ten desfeito e a piques de desaparecer, é realmente unha irresponsabilidade política tremenda. Hai que recordar aquí que houve países, como é o caso de Francia, que pasaron por unha situación similar, en 15 días tiñan en riba da mesa unha nova alternativa para unha nova alternativa fiscal, de axudas fiscais para o sector naval, incluso as ampliaron a outros sectores estratégicos da economía de Francia, e aí non pasa nada e solucionou o seu problema. Entón é evidente que aquí, por parte do goberno español, neste caso por parte do Partido Popular, tanto no ámbito do Estado como de Galiza, pois un sector estratégico como este, igual que en outros moitos sectores estratégicos da nosa economía, miran para outro lado e actúan en función de intereses económicos alleos ao noso país. Non? Están facendo en este momento é que a propia administración ten que reaccionar ante unha manifestación como a dose na comarca de Vigo para conseguir carga de traballo, solucionar dunha vez por todas o tema do tax lease e buscar dunha vez por todas tamén financiamento para que o sector naval poida subsistir. En este momento, se continúa así, a morte do sector naval está feita e, polo tanto, exiximos á Administración Central e á Xunta de Galiza unha vez máis que se poñan a traballar para que o sector naval e a comarca de Vigo teña carga de traballo. O que está claro é que, como outros acontecementos xa pasados, como eu moitas veces recalco, que foi a reconversión naval, somos os traballadores e a sociedade a que ten que dar ese paso cando outros non asumen as súas responsabilidades, e neste caso, pois o goberno da Xunta e o goberno do PP. Seremos os traballadores e a sociedade o que dé ese paso, ese impulso, e lles obrigue, dunha vez por todas, a que tomen cartas no asunto e non deixen que un sector tan importante desapareza. E a culpa de quen é? E a culpa de quen é? E a culpa de quen é? Hai que darse conta que en este momento temos xa máis de 70.000 parados. E non é só o sector naval, que representa 9.000 empregos directos e 30.000 indirectos, pero que aparte depende moitísimo do sector naval, o comercio, hostelería, o sector servicios en xeral, é dicir, prácticamente, ademais por historia, o conxunto da nosa comarca e sobre todo a nosa cidade, non? Neste caso a cidade de Vigo. Non? Resulta incomprensible que ata o de agora non teñan presentado unha proposta que evite a desaparición do sector. A que agardan? Teñen asumido o afundimento do naval? Acabouse o tempo de máis borradores.
hai que resolvelo políticamente, como xa o exiximos en novembro. Dixemos que eran os políticos quen terían que resolver e non os técnicos. E a día de hoxe, todo segue igual. E a culpa de quen é? E a culpa de quen é? Hai que continuar con esta política de movilizacións sociais e se este tipo de manifestacións pois non chegan, eu creo que as organizacións sindicales temos que plantexarnos, e a CIGA desde logo estamos por esa línea, de ir máis alá na contestación social e plantexarse incluso folgas xerais de carácter comarcal en defensa, insisto, dun sector que é estratégico na economía da comarca de Vigo e na economía galega.